hace 3 años que empezó Galitún. Empezó como un sueño de 3 personas, que cada uno aportó, es como la genética, aportaron su gen. Uno aportó el gen teatral, que es el caso de Andrea. Santiago aportó el gen de los títeres y parte de lo que es la televisión. Y en el caso de Chisco, que viene especializado en la producción de televisión. Y en mi caso traigo un cuarto gen, que sería la profesionalización de compañías de televisión productoras y sobre todo enfocadas a lo que es la televisión para niños y la televisión educativa. Fomos derivando persoas que levábamos a tempo no mundo do espectáculo, na tele, e un pouco nos fomos formando independientemente cada un no seu estilo, e se fusionou todo en Galitún. Axudando a soñar, non? Un pouco, porque iso é axudar a soñar para despois facelo real. Actualmente tenemos 2 obras, que es Golulá, que ha sido multipremiada, nos ha ido muy bien con la obra, la han valorado muy bien los niños. Tenemos la obra pequeña, que se llama Billy Glue, que es una obra de formato fácil de transportar y llevar incluso a los coles. Y estamos trabajando ahora en un espectáculo más ambicioso, con la idea de llevar la técnica que mostramos en Golulá, con el reto de hacer una obra que puede interesar a los adolescentes, incluso a los adultos, al igual que estamos trabajando en varios proyectos de pequeño formato para la televisión. Tenemos el proyecto de Cousiñas, que es un proyecto que se hace en colaboración con Igualdade, y la idea es que ese proyecto incluso ya va en su 4ª temporada. Nuestra idea es poderlo continuar, y ya casi te diría que es un producto de televisión que estamos a punto de poder exportar en su versión en español, en castellano. Cousiñas nace coa idea de ofertar aos máis pequenos un produto audiovisual atractivo de entretenimiento, eso o primeiro, pero ademais profundizamos e dixemos, bueno, e como podemos chegar para chamar a atención? Tratando os temas máis cercanos, o que máis lles gusta, o que lles sona normal e do día a día. Estamos dándonos a la tarea como de recoger muchos de esos elementos de la tradición de Galicia y mezclarlos en un espectáculo que hable de toda la riqueza que hay en esta región y que vaya más allá de la caricatura que normalmente se hace de Galicia. Lo que estamos tratando es de tomar todo ese tipo de elementos y buscar la manera de volverlos contemporáneos, ¿no? Ser lo más universales posibles, siendo también lo más locales. A Billy Glue é un espectáculo que nace coa idea de ser presentada para os máis pequeniños, non? Tiñamos Golulá e como que nos quedou un baleiro aí que decíamos, e para os máis pequenos, que? Entón, eso, primeiro pensamos no público, está pensada para nenos a partir de 1 ano. Todo empeza pola elaboración de proxecto, investigación de proxecto, despois facer guións, non? Ou polo menos un boceto. Pregúntanos máis ou menos como pode ser para facer presupostos, etcétera, etcétera, e entre todos sacase unha idea. Hai varios pasos, non? Pero, bueno, aquí en taller, despois, cando xa entra, digamos, o proxecto, empezamos a construir medidas, estructuras, e dai xa tiramos a decorados. Hai varias partes, agora repartímonos según o proxecto, ven máis xente ou menos, non? Por un lado están os decorados, polo outro os monecos, entón repartimos entre carpintería e construcción artesanal, máis ou menos como podemos de momento, non? Pois mira, ás veces me inspiro nunha música, ou evidentemente pensamos no público, cando nace unha obra pensamos, queremos ofertar un espectáculo para estas idades, e despois moitas veces tes a idea así de, quero contar un conto, pero non sabes o que sabes que queres contar unha historia, un conto, ou presentar un obxecto, e moitas veces te vas inspirando en cousas como unha música, unha imaxe, ou
ves algo na rúa, a mí me pasa moitas veces así de escoitar algo que digo, ai, que de teatro é isto. Nos monecos, empezar por un boceto e a personalidade, non? O boceto, o diseño do boneco faise en torno á personalidade, se é goloso e así moi gracioso e tal, pois o mellor ten un toque así de gordechiño ou cousas así, non? Entón, unha vez xa está o boceto e a personalidade un pouco definida, non? Porque tamén vai crecendo según se vai construindo, vaise collendo un pouco de aquí, un pouco da colá. Despois empezase por facelo, digamos, o interior, para que sexa ergonómico, dependendo o manipulador tamén, amando o manipulador, se o manipulador é máis alto, máis baixo, dependen moitos factores aí. Entón inténtase facer o interior do boneco que teña unha boa manipulación e empezase a crear por fora en torno ao diseño, non? En cuestión de títeres, hai moita raíz de espectáculos de títeres. Entón, si, hai moito nivel na búsqueda de técnicas. Hai grupos máis tradicionais, outros que investigan, si que hai técnica, e hai moi bons actores. É cansina, non? É cansada, porque, claro, as actuacións son fin de semana continuamente, xeralmente, non? E son bolos a veces moi lonxe. Entón, chegas aquí o lonxe, tens que entrar xa rápido porque tens máis proxectos, non? Tens que seguir construindo. É cansada por esa parte, pero sí que se enriquece moitísimo, porque aparte un bo constructor debería de ser manipulador, ou polo menos ter unhas bases de manipulación de títeres. Senón non vas a saber o que precisa un manipulador para poder animar ben, vamos. En Galicia hai moitos artesanos, despois varía a técnica, por exemplo, en cuanto a body puppets, eu en Galicia si non coñezo outros grupos que o fagan, pero si hai grupos que construen pois títeres de madeira estupendos e outras técnicas. O que pasa é que non hai moitos grupos de teatro que sexan tamén fábrica. Moitos grupos traballan con encargo, que lle piden a moitos artesanos. Que tamén poden falar, sí. Vou-te presentar os personaxes do espectáculo de Babiliglú. Este é un tripuppet, a verdade que non teñen un nome así definido porque van os tres xuntos, son cantantes por naturaleza. Este é un calamar que parece así que impresiona moito, pero é moi medoñento. Esta unha rata malvada, unha rata malvada que aparece aí no medio do espectáculo, e estou desvelando moito xa. Este é o noso protagonista, o peixe lle chamamos, é o peixe pequeno, que ten unha forma de falar diferente a dos demais peixes, entón como que non lle entenden. Este é o peixe de cores, que tamén aparece en escena para cantar, e despois temos aquí os cabaliños de mar, que van a bailar. E me esquecía da estrela, a amiga inconfundible do peixe pequeno. Y empiezo a pensar que creo que Galicia puede conquistar muy bien el mercado que ahora tienen, por ejemplo, empresas como los catalanes, en el caso de la Fura del Baus, que un poco nuestro sueño es ir poco a poco, ir conquistando territorios y en un momento determinado, sin que se den cuenta, llegar a Madrid y de ahí poder saltar a México, un poco también con la vocación de los gallegos de ser viajeros y navegantes y migrantes por naturaleza de ir a América, ¿no? Hola, eu son Xavi Árbore. Voume a dormir. Ainda estades aquí?